Continúan escuchando Hoy por Hoy. Lugo es el Día de la Salud y diferentes organismos, instituciones de la ciudad, evidentemente no se quieren perder esta oportunidad para poner en valor algo que es muy necesario. Lo hemos escuchado a los médicos, lo hemos escuchado a los nutricionistas. Es muy necesario cuidar nuestra salud, aunque también es cierto, y lo hemos puesto ahora encima de la mesa, a día de hoy es muy caro ser saludable y esto es una realidad y no todo el mundo se puede permitir, lo que es triste pero es así, ser o tener el lujo de poder ser saludables. Vamos a ir analizando esas diferentes propuestas. También desde la UNED abrimos estos micrófonos a ese espacio mensual que tenemos con ellos y con ellas. Hoy con nosotros, muy repleto, por cierto, este estudio. Iremos presentándolos y presentándolas uno a uno, pero antes quiero empezar con su directora, con Ana Traseira. ¿Qué tal, Ana? Buenos días. Moi bo día. Hoy sí queríamos arrancar esta sección, ti personalmente, con un recordo tamén para o Galo Sí, Pedro por suposto, eu quería mandar unha aperta moi grande á súa familia, tamén aos seus compañeiros e compañeiras no Concello, e, recordala un pouco na súa labor de matrona, que foi como eu a coñecín. Foi a miña matrona dos meus dous fillos e, a verdade é que foi unha traballadora excepcional e unha persoa moi comprometida en calquera das súas facetas profesionais e, a nivel persoal tamén, moitísimo cariño cara a ela e cara a todos os seus achegados. Antes recordabas así alguna pequena anécdota, non? Sí. Onde era un pouco Olga, ese bastión onde ir, Sí, Olga estuvo sí. obviadísima, non? E sempre estaba aí, Sí, non? era maravillosa, comigo portouse de 10, atendeume, salvoume a lactancia do meu primeiro fillo, estoulle eternamente agradecida por iso. Foi super cariñosa comigo cando as mulleres estamos moi hormonadas e estámoslo pasando regulinchi, con moitas emocións e moitas cousas, e ela estaba aí sempre e era o meu apoio. Era a persoa que eu iba a chorar, isto é moi difícil, é moi complicado. A mí no manual das máis non me contaron isto, non? Sí, eu pensei que a lactancia era chegar e poñer o pequeno. No, señoras, non as engañen, non é así. Moitas veces é moi complicado e ter unha profesional de primeiro nivel como era Olga, axuda moitísimo. Dende aquí ese recordo, e hoxe falamos precisamente de saúde neste Día Mundial da Saúde. Antes, no primeiro treito de Hoy por Hoy Lugo, de feito escoitábamos a propia Olga como facía, ademais nestes micrófonos, sempre que podía fincapé na prevención, en ter boa saúde, na práctica deportiva. Dicía que está médicamente demostrado que axuda a previr, que axuda incluso no proceso de loita de pelexa, a leválo de outro xeito, non? Así que temos que aplicar os 365 días do ano, pero desde a UNED estades, innovádese todo, Obradoiro de Barre. Pois sí, porque eu creo que é moi importante este ano o lema que nos propón a Organización Mundial da Saúde, Xuntos pola Saúde, apoiemos a ciencia, nunca mellor dito. A ciencia é fundamental nestes momentos que de vuloloxía, sí, donde hai moitos pseudos conselleiros de saúde, sí, que non teñen preparación científica real, sempre recorramos aos profesionais da saúde, do exercicio, que son os que realmente nos poden aconsellar. Por iso nós imos facer este taller, que teño que dicir que lamentablemente as plazas en modalidade presencial están esgotadas. Esgotadas? Sí, Vale. sinto moito. Xa temos moitas ganas de movernos, Sí, eu creo que é unha proposta innovadora, está impartida por Marta Fernández de Marte Estudio e, eu creo que imos a pasar moi ben, e para os que queiran aínda así facelo, saben que poden a través da nosa canle de YouTube matricularse igualmente e nos lles mandaremos a ligazón para que poidan practicar en directo con nós ou en diferido. O sea, que se pode seguir ese obradoiro dende a casa. Collemos unha silla, unha cadeira, unha barra e tiramos para adiante. Pois sí, cando vai ser? O xoves 9 de abril a 6 da tarde. Así que, esta disciplina combina pilates, ballet, exercicio funcional, é unha disciplina nova e eu creo que o imos a disfrutar moitísimo, e promover o deporte tamén é cousa deste proxecto de Ese en Acción que levamos desenvolvendo ao longo de todo o curso. Teño que dicir que ademais cansa, unha disciplina que cansa, porque eu a practico, chego a casa reventada. O sea, ten pinta. Prepárense, vale? Porque parece como moi mono a xente ali, baila que te bailarás. No. No, señor. O sea, cuidado, que cansa moito. Vamos a salir dali, moi cansados, pero tamén moi felices, porque vamos a xerar moitas endorfinas que nos van a axudar a estar moi contentos e moi contentas. Ana, por certo, sen sair da UNED, porque todavía dentro 7 de abril ata 18 de maio se vai poder solicitar becas, se vai poder de novo a xente solicitar as súas matrículas, récord histórico a nivel, digamos,
educación, a nivel un pouco matrículas, estudantado, estudantil, estades nun momento moi dulce. Sí, estamos moi ben. Temos que dar moitísimas grazas pois a todos os nosos estudantes e as nosas estudantes que, bueno, pois confiaron neste caso 1245 persoas, récord histórico, a maior a cifra registrada hasta o momento. Medramos un 9,7% con respecto pois ao curso pasado. Estamos no top 3 de crecemento do noso campus, co cal, bueno, pois estamos super felices. Imparables, Bueno, eu estou contentísima e sobre todo agradecidísima pola confianza, porque, bueno, que a xente nos elixa para formarse, pois están depositando en nós pois unha gran confianza e as súas esperanzas, e tamén nos ven como materializadores, forma de materializar os seus soños, que eu creo que isto pois é moi importante nestes momentos que tamén pois estamos chegando a dar voltas á lúa, pois todo é posible, e creo que a xente pois confía en nós e nos vamos a axudar, non nos vamos a defraudar, vamos a estar ali para axudalos a conseguir as súas metas, os seus obxectivos profesionais. Ademais que estades dando visibilidade ademais nos institutos, que eu creo que era unha tarefa pendente que existía, porque sempre dá a sensación de que a UNED é para os maiores, a UNED é para cando ti estás traballando e che quedou unha espiniña clavada. Non, a UNED pode ser unha opción para xente moza. Sí, ademais, bueno, é que temos titulacións pois que son moi innovadoras, como vai ser pois o futuro grao en inteligencia artificial, como son os graos tamén en enxeñería da enerxía, que tamén é un grao novo moi interesante nestes tempos que o tema enerxético é tan importante. Nos acabamos de facer un podcast sobre pois as necesidades de independencia enerxética que temos, de electrificación, de dependencia, de alguna maneira pois liberarnos da nosa desta dependencia absoluta que temos do combustible fósil. Entón, bueno, creo que é importante aproveitar titulacións como educación infantil, que tamén está moi demandada, psicoloxía, que tamén son titulacións que ademais teñen prestixio na UNED, e, bueno, pois cada vez máis xente nos elixe como primeira opción, co cal, bueno, pois eu creo que tamén pois é unha opción que temos que amosar nos centros educativos a través do noso COIE. Carmen Gallego pois vai explicando pois que opcións ou como poden facer, ou que non temos nota de corte, que a maioría da xente o descoñece, están en segundo bacharelato pois moi estresadas por a selectividade, bueno, a PAU, a maldita nota, sempre así, sempre a nota así, de corte, entonces pois nós non temos nota de corte. Eso tamén é pois unha forma de tranquilizarse de cara a esa proba. E, bueno, pois Carmen está facendo unha gran labor, xa estuvo en Quiroga, vai a estar no Ángel Fole, bueno, vai ir aos distintos institutos e centros educativos para contar pois o que podemos ofrecer e como se estuda na UNED, que tamén é moi importante sabelo. Sigo abrindo esta mesa redonda que temos no estudio central de Radio Lugo da cadena SER. Dixe que había moita xente, vou polo seguinte, Alejandro Rodríguez, dentro do Proxecto Lugo Naturalmente. Que tal, como estamos? Hola, Sara, moi bons días. E é que seguramente gran parte deste éxito que está tendo a UNED en canto a matrículas, non dubido que por tamén grandes resultados a nivel académico, senón porque tamén tedes as portas abertas da UNED ao resto da sociedade. De feito, bueno, estades traballando nun taller de acuarela e baño de bosque, e vides ademais tamén de facer unha ampla programación polo 8M. Facemos un resumen de como estamos neste punto, de como de abertas temos esas portas da UNED aquí no Concello de Lugo. Vale, pois imos comezar por ese balance de este mes de marzo, tinguido en chave feminista. Evidentemente, para nós é importantísimo destacar ao que a UNED está moi comprometida coa igualdade de xénero. Pois deixamos efectivamente atrás este mes de marzo, no que continuamos todavía tendo unha exposición do Foro Feminista de Lugo, unha exposición titulada Mulleres para pensar, ideas para defender, sobre a xenealoxía feminista. Temos aí nas nosas instalacións do Centro Social de Lugo a disposición de todo o mundo para que queira visitar esa exposición. E, bueno, tamén quero destacar que ao longo deste mes fixemos un vídeo podcast, bueno, pequenos cortes de vídeo no que 6 mulleres da provincia serviron como referente. 6 mulleres que
abriron camiño. Esas voces destas 6 mulleres da provincia abriron camiño. Mulleres de tan distintos ámbitos como poden ser, pois, por exemplo, desde a gandeiría, dende a arte, dende o deporte. Por exemplo, tivemos tamén a Alba López, unha futbolista, unha mestra, Marisol Bravos, ou outra mestra universitaria como é Isabel Fernández da Facultade de Ciencias, e tamén unha escritora, co cal vamos, tocaste todos os paus, tocaste todos os paus absolutamente. Sí, mulleres maravillosas que ademais, bueno, pois estuveron encantadas de colaborar con este proxecto e que nos amosaron pois a súa traxectoria, e eu creo que é moi inspirador e que sempre está ben ter referentes en todos os campos. E o 14 de abril, como dicía, taller de acuarelas e baño de bosque, que xa me dirás tú que isto de taller de acuarelas entendo, pero isto de baño de bosque, vámonos mergullar ali o río, que vai pasar? Pois efectivamente, enmarcado dentro deste programa de ODS en Acción, igual que estaba ese obradoiro de introducción ao barre, temos para conmemorar o Día Internacional da Arte, que se celebra o 15 de abril, pois nós un día antes, o 14, temos esta actividade, taller de acuarela e baño de bosque. Bueno, pois esta combinación que serve pois para desconectar e conectar a vez coa natureza, non? Contaremos pois con dúas persoas, unha habitual que é Mercedes Rois, na que a través da súa nova empresa Raíces Reconecta Contigo, pois impartirá este baño de bosque que combinaremos con ese taller de acuarela na natureza, na nosa contorna ali nas terras, na parque da Reserva de Biosfera Terras do Miño, no paseo do Río Rato. Pois bueno, evidentemente integrando arte, ciencia, atención plena, conexión con contorno. Vamos, tocades todos os ODS vos, que o da salud, o da produción e consumo responsable. Conmemoramos e celebramos todos os días todo. Que havíndose por haber. Supoño, como dicía Ana, que iso tamén ten moito que ver no éxito da UNED, porque ao final estades moi involucrados no día a día, non? Pois sí, eu creo que eso é fundamental, estamos moi involucrados no día a día e tamén coa sociedade, coas distintas institucións, coas distintas ONG, e bueno, pois eu creo que a nosa misión pois é salir da nosa da nosa sede física e un pouco extendernos a toda a provincia e colaborar no desenvolvemento territorial desta provincia e axudar a sociedade co coñecemento que temos pois dentro da universidade. Sí, esa responsabilidade social, deixando esa pegada no noso territorio. Esta actividade de taller de acuarela e baño de bosque celebrarase o 14 de abril, como ben dixen, entre as 5 e as 8 da tarde. É xente que se quere apuntar que apure, porque está xa, como vai, sexa como de Barré, vamos quedar sin plazas. As plazas presenciais voan. Vuelan, así que hai que espabilar. E hoxe convidamos a Jessica Cancela e tía Anjo, porque precisamente elas son colaboradoras desa oficina verde da UNED. Que tal, rapazas, como estades? Hola, bos días, moi ben. Moi ben, a verdad. E vos tamén estades, xa vos liou Ana tamén. Claro, sí, totalmente, ¿no? Totalmente. Bueno, contademe un pouco en que estades traballando vos, porque non para esa oficina verde deses centros asociados ao Lugo naturalmente. Vides vos de incorporar tanto Jessica como a Icía, eso de alumnas de máis en prácticas extracurriculares. Como estades observando o funcionamento desta oficina verde? Moi ben, estamos encantadas de vivir de cerca como desde a UNED de Lugo pois queren eso, o que estábamos falando antes, abrirse á sociedade daqui de Lugo en concreto. Estamos a levar a cabo pois divulgación sobre o medio ambiente en diferentes institucións. Fomos á cárcel de Monterroso, fomos a centros educativos como por exemplo o CEIP Illa Verde, Maristas tamén, algunhas outras asociacións como a DACE, a de Fonte Virxe de Familiares en Santiago de Compostela. Vamos, que sabes que non parades, non? Non paramos. Todos os días, sí, básicamente. Sí. Icía, ti contabas cando arrancache estas prácticas extracurriculares na UNED que te ibas a encontrar esta realidade? Porque eu teño que dicir que desde que coñezo a Ana, toda a idea que eu tiña preconcebida da UNED non existe. Error 404, not found, vale? Total. Pois a verdade é que cando comecei na UNED fai uns cantos anos a estudar, a verdade é que sorprendeume moito. Ana foi unha das profesoras que máis me marcou, eso que non me deu clase. Está en todas partes, Ana. A verdade é que empezar con eles foi un proxecto increíble. Estou aprendendo un montón, traballan un montón o tema dos bulos, o tema da alfabetización ambiental, tómano super en serio, explícanos super ben. A verdade é que é un placer traballar con eles. Bueno, ti encantada polo que vexo, non? Na oficina verde. A verdade é que sí. O sea, que se temos algunha dúbida de alfabetización medioambiental, isto basicamente é aprender o ABC do medio ambiente. Eso, máis básico. Podemos chamar, non? Sí. E sobre todo que nos axudan moitísimo a levar
esta temática aos máis pequenos, adaptándoa para que todos o poidan entender. Si foi un reto para vos tamén adaptar este discurso aos cativos. Pois sí, ao final é poñer en práctica pois o que estamos estudiando na teoría, desde eu do grau de pedagogía e ela de educación social, pois adaptar moito a esos nenos que é o noso futuro, sobre todo para o tema do medio ambiente. Que tal icía a experiencia na cárcere? Pois a verdade é que moi ben. Esperaba algo, non sei, máis peliculero. De primeiras acongojo un pouco, non? De pensalo. Pero pareceme unha experiencia super ben. A verdade, tamén é certo que estou bastante máis cómoda en situacións como esta. De feito, é un pouco hacia onde quero levar o meu futuro laboral, pero a verdade é que foi unha experiencia moi boa de coñecemento e divulgación. Pois rapazas, aquí o que pasa é que unha vez que vos traen de primeira vez a radio xa va, o sea, isto xa é uno parar, vale? Vale, xa non hai volta atrás. Vale, okay. Isto sí que é unha cárcere, isto xa entras, sí que xa non sales, aquí non hai permiso nin hai nada. Aquí xa quedas fichada en Radio Lugo na cadena SER. Rapazas, moitísimas grazas. Gracias. Rematamos o tempo porque xa non podemos xa repasar máis. Eu simplemente decirles que continuamos con ese Lugo Poética o xa o 23 de abril vémonos. Sí, ali estaremos pois con Xosé Luis García e Ramón Rodríguez Porto, presentado, como sempre, por Xosé Carlos Ulloa. Rapazas, mil gracias. Un placer, como sempre.